Xa falaremos cando acabe todo isto, vale? Cando isto acabe, seguirei estando casada con el. María, Suso irá ao cárcere. E ti volverás a estar só. Non te preocupes por min. Adeus, Andrés. O Consello busca director para Radio Portosás. Non sabía que tiñades unha radio. Desde hai 2 anos. O Consello ten locutorio, antena emisora e frecuencia propia. É por petróleo. Vivirmos xuntos parecía unha boa idea ao principio, pero... simplemente non funciona. Nah, muller, esos son os problemas do principio. Non. Son os problemas do final. Non tan mal están as cousas. Estivenlle dando voltas e... creo que o mellor é que petróleo máis eu nos separemos. E que tes pensado facer, home? Eu que carallo sei. Non sei, deberíamos deixalos, separarnos. Que opcións teño? Imos te sacar do país. Aquí hai que polo cartel que dija Radio Portosás 92.6 FM. Que tal se poñemos en marcha? O que pasou? María, todas esas acusacións que me fan son certas. Como que son certas? Pasei 9 meses naquel barco, rodeado de traficantes, sen poder desembarcar en ningures. Vou investir cartos na emisora para que reparede a avería. Pero quero unha contraprestación. Hai trato. Pero non lle diga nada a Paula, por favor. Creo que isto non saiu ben, non? Non. Non, Bertiña, moi ben, non sei. Espero que todo volva a ser como antes de empezarmos con esta loucura de vivir xuntos. Escolle, Suso. Ou quedas aquí e te enfrontas ao que fixeches, ou marchas, pero sin ir e sin min. Boas noites, escuitan o 92.6 da frecuencia modulada. E esta é a primeira emisión de Radio Portosás. Está ben. Marcho sen ti, pero hei volver. Volver a que? Buscarte. O único consello que podo dar é que a xente non merque ningún produto que non estea debidamente comprobado. Son os produtos milagre, como os cresepelos ou os dietéticos que prometen resultados que logo non se cumpren. Efectivamente. E, por favor, que ninguén tome nada sen consultar antes cun especialista. El é o que vos vai aconsellar mellor sempre. Pois moitas gracias, doutora Díaz. E xa sabedes, ollo cos produtos que garanten curacións milagrosas. Marcho, que quedei de pasar pola casa de María. E fai o favor de pasar polo dispensario a mirar esa gorxa, eh? Xa. Cuídate. Hasta logo, Chano. Estupendo. Quedan 2 horas de programa e sen entrevistados. Isto non pode seguir así. Tranquila, muller, está quedando moi ben. Si, é moito traballo para min só. Precisamos máis xente. Máis xente? Si. Pero se estamos moi ben aquí, os dous sós. Non. Non me ves, estou quedando sen voz. Ademais, xa non sei que dicir. Precisamos locutores, Chano. Sí, pero non hai cartos. Ti sabe lo que nos cobraría un locutor profesional? Pero por que ten que ser profesional? Non pode ser alguén de Portosás? Mira, isto é unha emisora de servicio público, non? Pois que participe quen queira. Ah, estás de broma, claro. Non. Hoxe mesmo vou convocar un casting de voces. E que cada un propoña un programa. Propoñer programas? Sí. Ti sabe la que se pode montar se deixas que a vila enteira veña a facer probas? Bo, non hai de ser para tanto. Imagina Petróleo falando 4 horas seguidas das súas viaxes. Ou a Mangui falando seguido de motos. Vaite saber. O mellor levamos unha sorpresa e atopamos a gente que saiba facer radio. Pero, muller, tú ven que estamos aquí os dous sós. Eu no controle e ti no locutorio. Eu controlo, ti falas, os paxariños cantan. Queres ser locutor de Radio Portosás? Seguro que tes moito que nos contar. Soa ben, non? Non. Veña, vai por control. Dímolo decir agora mesmo, veña. Queres ser locutor de Radio Portosás? Seguro que tes moito que nos contar. Seguro que tes moito que nos contar. E tanto, non vai haber que nos faga calar.
Iria, non probache o almorzo? Non teño fame. Pois veña, que é tardísimo, vas chegar tarde á escola. Podo quedar hoxe na casa? E logo? Non me sinto moi ben. Pero que tes? Dóeme a cabeza. Creo que teño febre. Si o que tes é moito conto. Non tes nada, Iria. Pois dóeme. Iria, mira, o que fixo o papá... Non é eso. Dóeme a cabeza. Marcho. Pero, Iria, espera. Vou chegar tarde. Onde vas ti tan apurada? A escola onde vou ir. Iria! Que lle pasa? É polo de Sus. Xa supoño. Non debe ser fácil explicarlle o que está pasando. Ese non é o único problema, Berta. E logo? Suso marchou. Como que marchou? Fuxiu do país. O Petróleo, ti non verías por aí a Suso Maroto, non? Non veo por aquí. Por qué? Pasou algo? Non, o que pasa é que mañá tense que presentar no xulgado e quería falar con el. Home, daquela dijo que xa o verás mañá, non? Sí, xa o veré mañá. Bos días, Petróleo. Como lle vai, Suís? Meu pai, firmes todo o mundo don Amancio no bar. Que? Xa toca outra temporada de piques con Florencio, non é? Non é unha temporada calquera. Dame que esta vai ser a última. Florencio non ten nada que facer. Ese Leviatán vai ser meu. Va. Como? Leviatán. Sí. Unha truita, Andrés, unha truita. Don Amancio e máis Florencio levan tranquilamente 10 anos. Atrás dunha truitiña de nada, a ver que era colle primeiro, mira ti. Non é unha truita, é a truita. Astuta, belicosa, así de grande. Ajá. E chamanlle Leviatán. Porque é como o Leviatán, un monstro colosal, obra do demo. Tamén os peixeiros do río tendes un conto. Tanta historia para asinar un peixe. Antante. Tanto que lle 3 badeixo como a 6 homens. Eu falo de pesca artística. Vixe das cabezas, don Amancio, pero o peixe para comer. Que máis terá se caes con harto sen ala? A que non lle vexo xeito, Bendita ignorancia. Aquí non hai con quen falar. Veña a falar con nós, don Amancio. Che. Que virase a don Amancio, Pois ti espera que se atope co outro, É que perden o sentido. Cando andan atrás do Leviatán, perden. Vai a par. Marcho, se ves a Maroto, dille que pase polo xulgado mañá, vale? Moi ben, díxo yo. Hasta logo, Mango. Alazo, Suís. Hoxe proba de locutores en Radio Portosás. Buscamos as mellores voces e as mellores ideas de Portosás. Outra vez. Ah. Anda, pon a camisa. É grave, non? Si, estás preocupada. A ver se pensas que non teño outras cousas de que me ocupar. Mononucleose, non? A enfermidade do bico teño todos os síntomas. Alucinacións, ganglios hinchados, todos. Non, a túa non é a enfermidade do bico, precisamente. Non, estás segura? Sí, entre outras cousas porque se alguén che dera un bico sabería todo Portozás. Eu a primeira, teño aquí todos os días. Se cadre algo máis grave, Berta. Paludismo, non? Non, nin é neumonía como pensabas onte, nin lepra como pensabas antonte, non? Pois aquel sarabullo que me saiu na punta do nariz tiña moi mala pinta e dixencho, Berta, pero ti... Anda, toma. É o enderezo dun especialista, amiga miña. Un especialista, xa sabía o que era... Unha psicóloga? Pa que quero eu unha psicóloga, Berta? Ladislao, ti non estás enfermo, és un hipocondríaco. Todas as túas enfermidades son imaginación. Sí, son imaginacións estes síntomas que teño, non? A hinchazón dos ganglios, e máis a caída do pelo, e máis esta dor de cadrís, que me está entrando unha dor de cadrís, Berta, recítame algo. Os enfermos imaginarios, Ladislao, receitaselles placebos, medicamentos que non fan nin ben nin mal. Pastillas de sal, por exemplo. Bueno, pois pastillas de sal, se non é outra cousa, pastillas de sal, receita. Anda, chama, a ver se fai algo de ti. Veña, é fora, que teño xente esperando. Veña. Así sodes los médicos, Cando non sabedes lo que ten un, saídes do paso co primeiro que se vos ocorre. Así sodes. Ladislao, non empece. Se soubese lo que teño, Berta, habíasme receitar algo, ou non? Adeus, Ladislao. Receita. Adeus. Que? Bicha don Florencio? En canto vi que tiña 2 horas libres, saiu manjada polo peixe ese. Tanto me ten. Home, o bo desto é que mentres estea coa teimaxa da truita non nos vai dar moita lata, Xa te dixo que tanto me ten. Pero que tes hoxe que non hai cancha aguante? Nada, teño ganas de estar soa.
estúpida, a ver se miras onde tiras. Estáche ben por te meteres no medio do campo. Fixeche ladré, de verdade. Non a tomes comigo. Eu non che teño culpa do que pasa na túa casa. Se estás cabreada, vai liberar os teus pais. E ti que sabes o que pasa na miña casa, a ver. O que di todo o mundo, que teu pai é un ladrón que vai ir para o cárcere e que tua nai anda co xuiz. Vas ver ti. Parade, Xa lle teño nome eu o meu programa, As viaxes de petróleo, que che parece? A mí o que me gustaría facer era un de motos e con música heavy. O mesmo de sempre, che. A ver, tamén podía entrevistar algunha tía cachonda, non? Ah, aí falaches. De vez en cando. Que tal, Evariste? Eu non podo parar de rir, a ver. Mientes que me quedou a cabeza entarecido. Como unha bola de billar. Eu sabes por que foi? Polo crece pelo ese que marcou. Polo crece pelo? Sí, anuncian nunha revista, vino eu. Falou Paula deso na radio. Chamanlle produto milagre ou cosa así. E que son un negocio. Diz que un frasquiño desos, 1000 e pico pesos. 1000 e pico pesos por cada calvo. Vaya chollo. Todo o mundo fose tan parvo como Tarasido. Pois para topar alguén tan parvo como a Tarasido, non creas ti que tens que buscar moito, Non o... E lo que tes hoxe? Que tes? Nada, hombre, fun a vas ali ao dispensario, entendes? Porque enfermo, porque eu estou enfermo, claro, ainda se rinde ti, ainda che din que unha psicóloga, a mí que me fai falta un tratamento, entendes? Porque eu estou enfermo, mira, un tratamento porque eu teño un mal. Tes mala cara, A grandes males, remedio máis grandes aínda. Claro. Voume que me acordei eu. Pero que tes ti hoxe? Pensei que estabas na escola. Teño 2 horas libres. Clase de gimnasia. Ah, E ti, non tiñas que estar pechado no confesionario? xa confesei por hoxe. Xa. Ti falo para molarme, va que sí. O que? O de vires todos os anos ao meu remanso, intentar coller a miña troita. E desde cando son teus o remanso máis la truita? Desde que vin pescar aquí hai 10 anos, e a vin saltar aí, no medio. Se non recordo mal, eu tamén estaba. Sí, pero eu vin a primeiro. Pero mirou para min. Como non ia mirar para ti? Se é o pescador máis escandaloso e barulleiro que vi na miña vida. Todas as troitas se decatan cando ti chegas ao río. Va. Aí está! É miña! Teño! Veña aquí, bonita, veña aquí! Ela! Veña! Era cho que me faltaba. Dimo a min, veño por troitas e só pica o paspando cura. Florencio, eso non cho consinto. Veña, solta. Arría tansa, afesionado. Domingueiro. Va. Isto non é que non traje. A ver, isto vai a pierde. Noto que máis se me faltase algo, mira. Eu nunca enfermei. Non xa. Mi que me deu virtudes a natureza, porque teño esta intelixencia privilexiada, este corpazo, non? Esta sensibilidade que teño. Pero ao final envexote, porque ti tes saúde. É que tamén non che ia dar todo a ti, non? Algo me tiña que dar a min. Xa. Non te cuides. Comes de todo, andas por aí polos acantilados co peito aire. Tes sorte. Ti tes sorte, Ladislao, non é sorte só, Ai, non. Teño un segredo. Un segredo? Que segredo? Non che podo dicir. Evaristo. Non podo. Queda entre nós, xurxo.
Ervas. Unha póxima de ervas. Ervas. Sí. Meu avó Rufino. Unha receita de meu avó Rufino. Acordaste? Non. Morreu de repente con 105 anos, san como un buxo. 105 anos, mima. San como un buxo. E onde tes? Dame a póxima, onde tes? Cerca. Por Santa Plácida, dime onde está. Un podo. Por favor. Somos amigos, non? Que carallo. Ben. Amigo é un amigo. Esta. Chupiño, a modo. Que? Gaime na gorxa! Eso avó, esa que está aí desinfectando todo, queimando todo canto bicho hai aí dentro, ame. Xa tes moita mellor cara, Ai, sí. É que brillo tes nos ollos. Sí? Oh. Tes un que... É como ter lume no corpo, Dame máis, dame máis. Pouco a pouco, Que isto non é de balde, Ai, non. Non. Non, porque isto non é bo de facer, Eu compro-che, Canto é? 1000. 1000 non teño. Pesos. Pesos. Amigo. A resolver. Non te achegues moito o micro, vale? Soa mal. Xa escuita lo que dis polos cascos. Trouxetes algo de música? Si, trouxe uns compactos, xa os deixei a Chana, sabe o que ten que pôr xa. Vale. Pois mira, atende. Vai pola cabeceira e despois é cando tes que falar ti. Ajá. Entendíchelo? Si, muller. Veña, vai de aí. Veña, todo teu. Veña, vai, deixa facer o chairo. Aquí estamos, eu son Manjui, e isto é Titis Heavies e Moto de 50. E hoxe connosco está Cindy, unha loura moi cachonda que tolea polo speed metal e máis polos motores de alta cilindrada. Dime, Cindy, que outras cosas che gustan? E agora cando me di ela a min, ai, os tíos cachondos enrollados como a ti, Manjui. E vou eu dixo outra vez, isto merece un pouquiño máis de música ou non? Que te dixen? Tranquilo, soy o primeiro. Malo será que entre todos os que se apuntaron non sirva ningún. Ti sabrás, directora. María, antes ou despois vais a ter que dicir á xente que Suso fuxiu. Mañán xa o vai saber todo o mundo. Suso tiña que ir ao xulgado a firmar. E que pensas facer? Que vou facer? Vou ir eu. Terei que contar toda a verdade a Andrés. E de quen che fixo eso? Pelexei cunha nena na escola. Pero como que pelexaches? Anda, ven aquí, que che miro o ollo ese. Eu non empecé, Non é nada, Vouche buscar unha pomada para que che baixe a inflamación, vale? Pois isto non queda así, Agora mesmo vou falar con don Florencio. Non quero que fales con ninguén. Pois entón, contame ti o que pasou. Unha nena dixo unha cousa de ti. E que dixo? Que ti andabas con Andrés mentres que papá estaba preso. Quen che dixo eso, Iria? Sábeo todo o mundo. Eu sei que papá marchou pola túa culpa. Eso non é certo. Papá marchou porque non quería ir ao cárcere. Papá dixo que nos ia vir buscar. Pero papá non pode volver, porque senón levaría no preso. Eu quero que papá volva. Está aquí Mariades. Sí, que pase. Gracias, Vitus. Hola, María. Suso, non ven contigo? Non. Pois xe tense que presentar. Está en liberdade baixo fianza. Sí, pero non vai vir. Marchou do país. Sinto moito, pero teño que comunicar isto á Audiencia Nacional. Sabía que farían así. Estás contento? Tiñas ti razón. Eu non pensei que fose marchar.
Ata que o fixo. Por que non me dixeches antes? Non ia denunciar o meu propio home. Tens razón. É que xa non sei se odio polo que fixo ou porque foi a que nos separou. Equivócaste, Andrés. Non nos separou. Suso volviu, que é o que eu estaba esperando nestes 2 últimos anos. E valo seguir extrañando agora que sabe lo que fixo. Se o extraño ou non, é cousa miña. María, eu creo que xa é cousa dos dous. Andrés, sinto terche que pedir isto, pero non quero que volvas pola casa. É mellor que non nos sigamos vendo. Por que? Porque Iria pensa que seu pai marchou porque ti e máis eu andamos xuntos. Iso non é certo. Iso non é certo, María, tens que explicar. Iria non é a única que o pensa. Portosás é un sitio pequeno e todo o mundo sabe a vida dos demais. Vale, se iso é o que queres, deixaremos de vernos. Enténdeo, Andrés. Non quero que Iria sufra máis. Entendo perfectamente. Adeus, Andrés. É que estades escuitando, portosás. Queríanme votar a min a petróleo. Eu inmediatamente dixenlle, mira, chinés, a mí é que ninguén me vai dicir como me teño que comportar nun casino. E menos en Macao, vai. En Macao xa non mo di nin meu pai. Pero se leva 2 horas. Se dá conta de que é unha reventar a broma. banca, que che podo reventar o casino, que che podo reventar Macao enteiro, pois teste que amolar. E o chinés, claro, recuou pola conta que lle tiño. Eu xoguei e efectivísimamente, bim. Non sei como paralo. Así. Gracias, petróleo. O seguinte. Non acabei. O meu público quererá saber como acaba o conto, non? Ou que? Vale, Chano, te decimos agora. É que pensamos que é mellor que a historia quede sen acabar. Sí. Claro, polo aquel do... Para crear un pouco de suspense, non? De suspense e tal. Claro. Gústame a idea, moi ben. Vai, pois, daquela, xa me diredes cando empezo, non? Ben. Bueno, pois marcho, que teño que marchar. É moi chula a radio esta, Moi ben, Pauliño. Vémonos. Aburiño. Ata logo. Está ben, tiña razón. Trollo quere facer un programa contando as súas trolas. É peor aínda. Pensa que o vai facer. Eso xa lle quitaremos da cabeza. En fin, ainda nos queda algunha posibilidade, non? Que ven agora. O último de hoxe é o presidente da Asociación Filatélica de Portozás. Propón un programa que se chama A Hora do Selo. E despois? O teu irmán con a lei de Portozás. Xa podes imaginar de que vai, non? O que falta o meu irmán. Si se está tolo. Hoxe pola maña parecía Tarzán. Polo porto nadando aí, gritando que ben me sinto. Ai, mi madrina. Tiepa! Ver isto. Ois, ti ouches falar do Iron Man? Unha proba de triatlón que hai en Hawái. Iron Man? Sí, voume presentar, mira. Opa! Que ben che sentou o meu invento, Quer máis? Non. Precisamente quería falar diso contigo. Teño unha idea, oiches? Agora tes ideas. Ver isto. A ti efectouche a cabeza. E ver isto que é unha boa idea. Temos que comercializar o produto teu. Quer máis frascos, non? Frascos non, home, frascos. Pensa en grande. Caixas. Caixas cheas de frascos, envasados, etiquetados. E teño o nome, O Curraxil. O Curraxil? Sí. E ti pensas que a xente é tan parva como para comprar ese, non? Igual tampouco é tan mala idea, Que non, home, marketing, entendes? Temos que vendelo coas técnicas máis avanzadas, Dis ti? Home, claro. É que hai que ir vestido así? Non, hai que ir de traxe, non vas ir así. Entendes? Pero penso, pancartas, isto cheo de cámaras, medios de comunicación, nós no medio. Que veis? Home, que igual algunha colocamos. Colocamos o que queiras, home. Faime caso, Moi ben. E cos beneficios que?
Home, os beneficios, claro... A fórmula é túa, A fórmula é túa, non che discuto, pero que é unha fórmula se non se sabe vender. Non, aí entro eu, 50%. O 70-30 de canto dis? O 50% de millóns, a ver, estou falando de millóns, entendes? Sin problema. O 60-40 é... O 60 para quen? O 60 para quen non merece. Veña. E con isto remata comportamento administrativo por hoxe. Ata o próximo día e recordade, datos verdadeiros e boa letra. Que tal o fixen? Moi ben, Pitusa. Xa te avisaremos se a cosa vai adiante. Moi ben. Un programa sobre como cubrir formularios. Formularios de Pitusa. Isto vai de mal en peor, Ven sendo como as aventuras de petróleo. Ou como era? Titis, heavies e motos de 50. Cala, que desastre. O desastre é que todos pensan que o fan ben. E a ver quen lles di agora que non nos imos coller. Teño que pedirte perdón, Chano. Tiña razón. O do casting non foi boa idea. Veña, muller, non me gusta verte deprimida. Pero temos que facer algo, Chano. Non temos locutores, non temos programas. Dentro de pouco non temos nin audiencia. Podes facer un programa de entrevistas. Así non tens que falar tanto. Se o mellor tes razón. Non. Non perdín a esperanza. Cantos quedan? 2. O teu pai e Celia. Dachiche unha boa mallera esa pasmona, Seguro que non se van meter contigo. Pero o que dixo é certo. Pero non digas parvadas, ó. Sabe todo o mundo. E o peor é que seguro que teñen razón. Mira, se alguén se atreve a dixilo, vais a ter que ver comigo. E que vou facer? Pelexar sempre que alguén diga algo deso? A culpa é de miña nai que non é deles. Aí vai esa pesada. Non me quero cruzar con ela. Pero onde vas, ó? Non ves que temos clase de inglés? Non vou ir a clase. Espera, vou contigo. Non quero que veñas, quero estar soa. E non terá os alumnos moi desatendidos, Florencio. Non máis que ti as túas beatas, Amancio. Por certo, ti non saberás que me picou as rodas do coche. Sería algún alumno. Delincuencia juvenil. Pasa cando o profesor non se preocupa. Estou cumprindo o meu horario. Non me tes nada que reprochar. Pero oín que algún xa non pisa a igrexa. A miña mosca. Era unha mosca de artesanía infalible. Isto pásame por deixar o cesto na porta da casa. Collíchela ti. Se cadra foi algunha das túas beatas que picou. Pero tranquilo, que seguro que xa cho dirá no confesionario. Fuches ti. Sabes que con esa mosca non hai truita que se me resiste. E ti picaches máis rodas do coche para que non viñese pescar, Amancio? Só che resinchei. Tramposo. Ah, que non me dices eso desde este lado do río? Iría, pero non o fago porque teño medo de perder os nervios. E non está ben alumarlle a un cura, aínda que as mereza, As curas son as que che vai haber que facer a ti. Que? Ves ti ou vou eu? Vou eu, Amancio, vou eu, tranquilo, vaite preparando. Gracias por vir. Todos me coñecedes desde hai anos. Despois de moito meditalo, decidín que chegou o momento de compartir algo con vos. O segredo do meu éxito. Luciano, que vas fora, Vas ben a ver isto. O que o señor Currás quere dicir é que está falando da súa boa saúde. Continúe, señor Currás, por favor. Continúo. Gracias, señor Ladislao Coto. A saúde na vida... Bueno, como di aquí o Picapreitos, o máis importante na vida é a saúde, non? Moito máis casi que os cartos é que todo. E para iso, creamos aquí un produto novo que se chama o Curraxil. Cura males mil, cura a gripe, cura a dor de cabeza, a dor de cadrís, a neumonía, a enfermidade do bico e a lepra tamén.
cura eso e aínda outras cousas que non sabemos. O máis importante, isto especialmente para os vellos, a ferramenta sempre a punto... Non sexas animal, Evaristo. E o que quere dicir o señor Currás é que o Curraxil é un potenciador do apetito sexual. Eso. Como a Viagra, podo dar fe, Deixémonos xa de palabras e ten a palabra o señor Ladislao Couto que nos vai contar a súa experiencia. Gracias, señor Currás. Ben, como todos sabedes, eu ata onte era un home débil, non? Atractivo, pero débil. Enfermo, sempre mal. E hoxe todos me vistes nadar polo porto, ou non? É despois de comer unha empanada de sardiñas, con espiña e todo. Dispensando, estou feito un animal. E todo gracias a este produto milagroso, o Curraxil. O nome puxenllo eu na honra deste home, deste amigo, deste self-made man, un home feito a si mesmo en Porto Sás. O señor Evaristo Currás. Un aplauso para él, por favor, aquí presente. Agora ides ter unha degustación gratuita do produto porque son dos mellores clientes do noso establecemento. Gratuita, pero só esta vez. Sí, por esta vez nada máis. Por certo, quero vos recomendar o envase familiar. 1999 pesetas, O familiar é este? Non, este é o familiar, o xigante este, Evaristo. 1999 pesetas, nada máis. Recordade, co Curraxil a ferramenta funcionará mellor que un reloxo suizo, sempre apuntando á gloria do día. Cal é sirve, Evaristo, cal é sirve? A degustar! A degustar, Ala, a degustar! Vai. Please, plus, por Porto Sás. Funciona, Que funciona. Ademais do asunto dos aparcamentos, que non ten xeito nin modo, hai que dicir que Celia, a peixeira alcaldesa, concede as licencias de obra segundo lle peta e ponlles trabas ridículas aos constructores honrados como a mí. Vai me estou pa la cabeza. Esa non é maneira de proceder. Me chega con escuitalo na casa que tamén non teño que escutar nunca aquí. chegará a alcanzar o progreso que merece. Pois aínda pode ser peor, Como motor económico da vida. Celia acaba de chegar. E responsabilizar... Está aquí, fora da miña emisora. A túa emisora? Eu son o patrocinador, é máis miña que a túa. Esta é unha emisora municipal e de momento a alcaldesa son eu, non os queixas. Pero calade! A directora da emisora son eu, e decido quen pode falar e quen non. Ben falado, filla. E cala a boca, porque ti non vas ter programa na miña emisora. Moi ben. A túa é a peor proposta de todas, 2 horas diarias para falar mal de Celia. Así se fala, nena. E ti tampouco, Celia. Non? Non, porque isto non é unha emisora para facer propaganda do Consello. Que mal criadas estos chicos. E máis, ningún dos que fixo a prova vai ter un programa na miña emisora. Pois como sigas así, ninguén vai escuitar a nosa emisora. Quereredes dicir a miña emisora. Por se tanto a queres, mete onde che pete. Eu non a meto en sitio ningún que vai a dar un... Pasabas do tempo. Imos ter que facer algo para que isto empece a funcionar, Xo sei, Chano, pero non sei o que. Espera, teño unha idea. Por que non anuncias un programa sorpresa para mañá? Di que vas a entrevistar a persoa máis emblemática de Porto Zas. Cacho ideas, Espera, muller, deixame acabar. O que tens que facer é non dicir quen é. Só que é a persoa máis querida da vila. Xa verás, todo o mundo se vai dar por aludido e crearemos expectación. Non sei. Pois eu creo que é boa idea. É que estou alucinando, che. Pero seguro que Paula dixo eso. Segurísimo. Dixo que ninguén dos que fixeron a prova vai ter programa. Ai, que carallo de Paula, che. Pero eso non pode ser, Eu para min que bordei, Bordei no confío de prata, polo menos. Por que non escuitache o meu, Curriolo? O meu era un programazo, bordeino eu, con fío de ouro. E o meu, un auténtico programa de servicio público. Un outro petróleo. Que non sei eu o que terá a túa filla na cabeza, Ramón, porque dixoche unha cousa, o meu programa era moito programa, O que me extrañou foi que Florencio non fixera a prova, con que lle gusta falar. É que anda as truitas só, anda ele máis don Amancio. Outra vez co da truita. Ela, outra vez, hombre, co Leviatán. Pero este ano me parece que chegou a máis, Sí, creo que chegaron a máis e todo. O que? Sí, ni se falan. Parece mentira que dúas persoas adultas e sensatas discutan por unha truita. Sí, Moi boas a todos. Hola, Celia. Pon aí a radio, anda, fai favor. Como non? Ponlle aí un auge.
Lamentablemente, temos que informar que, a pesar da opinión de todos os interesados, a dirección desta emisora decidiu que non vai ampliar o número de locutores por agora. É culpa túa, Celia. Décheslle poder de máis. Tamén temos que anunciar que mañán imos facer un programa especial. Unha entrevista coa persoa máis célebre e emblemática de Porto Sás. Oiche, Monchiño, vaime entrevistar a min. E desde cando esti a persoa máis emblemática de Porto Sás, Desde sempre, Couto. Eu son o motor económico da vila. Eu! Tamén é o único que che queda neste mundo. Car? Peraí, estou falando da máxima de Don Florencio. Pero vos esperade que colla eu a pau, porque tumbar o meu programa, Celia, era moito programa. Paciencia, paciencia, a rapaza está empezando. Mima, véndense como a churro, meu home. É unha mina. Si, pero o máis bonito ainda non é o beneficio empresarial, Evaristo, É esa satisfacción que sente un cando ve que o que fabrica lle fai ben á xente, non? Sí, eso tamén. Como a penicilina, non sei, Eu non digo unha estatua, pero un paseo marítimo con o noso nome, que bonito. Hola! Ei. Hola, sí. A ver, Piade, que é esa historia de que estades vendendo un xarope que o cura todo? Quejámola. Sí? Non sabemos de que falas, É un produto totalmente útil, o Curraxil. O Curraxil. A saber o que leva isto. É unha receta secreta de meu avó, aquel, Rufino. Sí, a min curoume, O teu é hipocondría, Ladislao. Cantas veces cho teño que dicir? Tamén cura a hipocondría, Evaristo. Berta, mira dese xeito, non? O Curraxil, a min curoume. Isto é unha fraude. Unha fraude. Ti me que és escéptica, ainda non o probaches se xa é unha fraude. Xa pode ser inocuo, porque como leve algo insán, vai vos caer o pelo aos dous. O pelo? Sí. Te dixo o pelo de Terasido. De Terasido non o comprou aquí, No. Así que... Levo para analizar. É que levas un fresquiño só? De momento. Pois de momento 2.000. Indo por riba. Vaya par de negociantes, está desfeitos. 7 euros son 11,98002. Queres factura? Isto sí que vos vai pasar factura. E ti para que lle tens que dicir iso da factura logo? Agora vai vir contra nós. Non, home, non. Ti sabes que no mundo hai 3 persoas que coñecen a fórmula da Coca-Cola, non? Sí. E sabes de alguén que os denunciase por non revelala? Non. Pois xa está. Bo. Pase. Hola. Hola, Andrés. E ti por aquí? Pois nada, que ven que tiña a luz acesa, e como non tiña nada que facer. Decidiches facerme unha visita? Sí. Falei hoxe con María. Está bastante mal, Sí, eu tamén falei con ela. Tiñame que dicir antes que Suso fuxira. É o seu home, Andrés. Sí, pero que non sei por que ten tanto empeño en defendelo despois do que fixo. Dalle tempo. É que non quere tempo. Non me quere ver máis, sabes? Sinto que as cousas acabaran así. Iso? Mira. Curraxil. Un invento de Currás. El é Ladislao, din que cura todos os males. E ti que dis? Que é un placebo. É unha fraude. Non fai nin ben nin mal, pero non deixa de ser unha fraude. Ajá. Outro produto milagroso. Non sei como pode haber xente que pique con isto. Ui, moita máis da que pensas. Voulle dicir a Currás que o deixe de vender. Pois telo bastante fácil. Sí. Sí. O Curraxil están cometendo un delito de publicidade enganosa. E ademais non creo que teñan licencia nin control sanitario. Claro. Podo ir por aí, sí, señor. A ver se o convenzo. Tal e como é. Falta alguén? Si, Iria. Xa non veu onte. Que non veu onte. E como é que non me decatei? Está claro, don Florencio, porque ten a cabeza nas truitas. Fito, non te pases, Alguén sabe por que non veu á clase? Sabedes se está enferma ou... Eu creo que é porque outro día pelexamos. E por que foi esa pelexa? Foi culpa miña. Eu dixenlle algo do pai e da nai. Senta, Ana, senta.
Iria está pasando por un momento moi difícil. E precisa que todos lle botemos unha man, de acordo? Non vai volver pasar. Iso espero. Ás veces as palabras mancan máis cos golpes. Home, contigo quería falar eu. Ui, non queremos problemas, Non, para os problemas vale este tisoiño. Ou deixades de vender isto ou vos denuncio por un delito de publicidade enganosa. E non é trampa nin cartón. É ti que máis ten, Ladislao, desde que toma o Currasil, está como un buxo. Iso non o crees nin ti. A él parecelle que está ben, pero son imaginacións súas. Pero é mellor que imagine que está ben que é que está mal, ou que? Mellor que non imagine nada. Ides deixar de vender iso canto antes, xa sabes, É que o vas conseguir ti soiña? Pois mira, sí. Pois mira como tremo. Ti espera. Hola! Eso non é nada, esa que, claro, está na praia facendo surfing beach, neste tempo non... Pois vi que tomei Currasil, E non me fixo nada. Se cadra é por beberes tanto xarope dese. Ti crees? Home, non sei. Estás tomando algo que non pasou por ningún control de sanidade. Ata pode que teñas algún efecto secundario. Que ver isto? Que debo ten o Currasil? Pero non lle fajas casa, me estás aproveitando de ti porque sabe que é sempre un día co perdido. Ai, sí. E a febre que? E vais as palpitacións e as taquicardias, E xa me pesan os delirios, Ui, que mala pinta ten iso. Pois mira que ti... Vou borrer, Vou borrer, Evaristo. Que o teu Currasil é un veleno. E vos borrer todos, Non me extrañaría nada. Agora é o meu Currasil, non? Xa que o probaches pouco, home. De penalti, toma. Quita, coño! Anda, vai para a casa e métete na cama, que agora vou a facer unha revisión. E nada de vender máis, Evaristo, paraliza a produción. Doutora, vou para casa, sí? Vai. Ahora vai o paseo marítimo. Oiches. É tan fácil convencelo de que o Currasil cura como convencelo de que é un veleno. Que curioso, non? Sí, non? E ti por que serás tan amiga de tocar o carallo? Iso depende. Xa te podes ir desfacendo de todo este arsenal, Evaristo? O Currasil non se vende máis. Mi caje no tren das 3. Tápate no que queiras. Amancio, temos que falar. Eu non teño nada que falar contigo. Veña, home. Non podemos seguir pelexando por unha troita. Facemos as paces. Non vou picar, seguro que é un truco teu. Que non, home, que non. Pero é que pensei que non paga a pena acabar coa nosa amizade por unha troita. Sí, non? Pois eu creo que é unha estrategia túa. Veña, home. Deille voltas a todo isto e pensei, mira que se me ven os meus alumnos facendo parvo desta maneira. Se cadra a ter razón. Os meus fregueses xa empezan a murmurar. Pois veña, dá mamán, anda. Non, quieto! Para! Que hai aquí? Que hai aquí? Que é isto? Puxeno eu para que caeses. Non sabía que íamos facer as paces. Un pouco de música e continuamos. A ver se nos escuita alguén. É a personaxe máis emblemática, pero non sei se será o apropiado para facerlle unha entrevista. Pero ben, imos aló. Hoxe temos un programa especial. Está aquí con nós a persoa máis emblemática e máis querida de todo Portosás, Melgacho. Melgacho, cal é o seu verdadeiro nome? O nome? Si, o seu nome, porque Melgacho é un nome de peixe. A marajota chamase marajota. É o congro. Os peixes teñen cada seu nome. Entendo. Damos paso a unha chamada. Hola. Hola, nena, son Celia. Antes de nada, dicirche que non teño nada en contra de que entrevistes a Melgacho. Que tal, Melgacho, como estás? A sardiña pequena é xouba.
pero tamén parrocha nalgúnas partes. Ten 2 nomes. Sí, xa sei. Mira, nena, agradecerche tamén que o entrevistes a ele e non a teu pai. Pero ben me pudeches chamar a min, que para iso son a alcaldesa, non che parece? E a emisora é do Consello. Sí, claro, sí. Creo que temos outra chamada, Celia. Perdón un momentiño. Xa sabía eu que a lercha esa non podía estar calada. Deixa falar a Melgacho, que ten moito máis que dicir que a ti. Mira, Monchiño, a ti o que che pasa é que estás doente porque non te entrevistan a ti, así que cala a boca, anda. A que ten que calar és ti, bruxa. A ver se colle mando que che colgen o teléfono e quedas ca palabra na boca. Estás falando por unha emisora municipal, non o esquezas. Che, unha emisora que patrocino eu. Pero que é miña. Que? Parece que non hai maneira de librarnos destes dous. Tranquila, muller, igual é o que nos fai falta. Unha discusión retransmitida. Non creo. E ti non teñas que estar na clase? E ti non tienes que estar no xulgado. Sí. Escapei. Pero non lle digas a Pitusa, eh? Eu tamén escapei. Pensei que che gustaba ir á escola. Antes sí, pero agora xa non. E iso por qué? Por nada. Iria, pensei que éramos amigos. Podes falar comigo, non? Papá marchou. Xa o sei. Eu creo que a culpa tendes ti e mamá. Iria, o teu pai marchou porque pensou que era o mellor para el. E se cadra tamén para ti e para a túa nai. Pero a xente fala de vós. E a ti importa o que diga a xente. Non é iso. Non sei o que está pasando. Quen ten a culpa de que papá marchara? Ninguén ten a culpa, Iria. Mira, eu non sei se fixo ben marchando, pero desde logo foi a súa decisión e tes que respetala. Pero non pode aparecer e marchar así. Xa o sei, pero que peor o pasa é a túa nai. Agora volve a estar soa e ti non estás axudando nada. Si, ela tamén está mal. Pois tela que axudar. Que difícil é todo. Sí. E aínda se vai poñer peor se Pitusa se dá de conta de que non estou no xulgado. Veña, e ti a clase. Non, primeiro vou falar con mamá. Pareceme ben. Ves comigo? Non. Non, iso é algo que tedes que falar as dúas, vale? Lercha, arpía. Cala a boca, buitre. Rancorosa, Ese xa non é nome de peso. Ladrón, extraperlista. Tú será lurpia, que és unha lurpia. Mira quen falou. Aproveitado, figurón, que es un figurón. Mar de fondo. Sí, Melgacho, mar de fondo. A mellor é deixalos que se chamen de todo. As outras liñas non paran de soar. Todo Portozás está escoitando o programa. Xa non pensarás que este é o tipo de programa que temos que facer. Home, polo menos temos audiencia. Xa atoparemos unha solución mellor que esta, pero hoxe debíamos deixalos barrar, eh? Tes razón. Ademais, non querían os dous un programa de radio, que xa o teñen. O malo que teñen que facer xuntos. Maneira de ser Ramón, che. Mima. Corrupta. Utiliza o poder para os teus propios intereses. Ai, sí. E cales son eses intereses se pode saber, listo? É que culebrón. Ese é A o mí non único botar todos interese os que días, tes meu ti. home. Facerme a vida imposible. Que máis quixeras ti? No, Eu que pensaba que o meu ia ser un programazo, che, mira o que temos aquí. Cala, deixame ir. A ver, Estiño, por que máis queiras. Tens que me dicir o que leva a ocurrir, sí. A miña vida está en xogo, non? O xogo é o que che mata. Onde vas ti con tanto natación, tanto deporte, tanto ciclismo, ti? Pola nosa amizade, home, que leva a ocurrir, sí. Que vai levar, home, que vai levar? Ervas bravas e auga. E máis nada? Máis nada. Auga ardente, auga rasa... e unhas pingiñas de alcohol. Pero iso é metílico puro, animal, eh? Vou quedar cego. Pero que fixeches, home? Eu que sei. Collei o móvil e chama a montase a ver se ainda chego a urxencias e salvo a misión. Fai favor, onde estás? A ver isto.
Ladislao. Mira, mira, mira. É como vou mirar, estou medio cego. Ti sabes a mancha que había aquí? Non sabes que andas o teu, pero aquí había unha mancha que levou toda a semana intentando quitala. Dei co brus, dei co... e non daba. E agora que o Curraxil desaparece. Pois estou pensando eu que ainda podemos seguir aquilando co Curraxil, Pois se lle fixo eso a mancha, que me estará facendo a min o metílico? Diluindo as pupilas, claro. Diluindo, non estaches limpando. Limpando. Mira, mira. Sei que me portei mal. Perdóasme. Sabes que non debería. Xa o sei. Nós sempre nos lo contábamos todo. E vai seguir sendo así, de verdade. Pero tesme que prometer que non vas volver faltar ás clases. Prometo, cho. Nunca máis. Vale. Pois entón, perdoada, vale? Vale. E xa me encargo eu de que esa nena non se volva a meter contigo. Ou se mesmo vou ir falar con don Florencio. Non me deixes quedar de chivata. Porfa. Pero podo che acompañar a clase ou non? Claro. Pois entón todo solucionado. A ver, que hai para min? Estamos as dúas soas outra vez. E logo necesitamos alguén máis? Non, valémonos tan as dúas. E agora que eu penso, don Florencio, como é que non me contou nada de que faltache as clases? Ten a cabeza noutro sitio. Noutro sitio? Estamos en época de truitas. Acabáramos. Puxenme como un pito. É todo pola túa culpa. Eu tamén me mollei a axudarche a sair. E agora que pasa, Vaya pinta tes. Estamos como para que nos vexan os meus alumnos e os teus fregueses. É todo por esa truita, que seguro que hai anos que morriu. O máis seguro. Sabes que? Que? Xa nin gana teño de collela. Nin eu tampouco. Para min acabouse a pesca por este ano. E para min tamén. Veña, vamos ao petróleo que nos vai coller o frío. Convídote a un café ben quente. Vale. Espera que vou coller a cana. Sí. Pero se che digo a verdade, a min isto dá má vida. Téñoa, téñoa! Como dis? Nada, nada! Es ben escorrejadiza, condenada. Pero, se Florencio sabe que che collín, a ver o que facemos pro ano que ven. A ver, Amancio, que é para hoxe. Vou! Volve pro río. Xa nos volveremos ver. A ver. Ala, aite. Amancio, que non espero máis por ti. Xa vou, Florencio, xa vou. A ver, seguro que non queres que fale con don Florencio? E con esa nena tamén? Seguro. Vale, pues ven. Hola, María. Que tal? Hola, Iria. Iria, tesme que deixar os apuntes de onte da clase de inglés, Fito, non te esforces. Se sei que non fui á escola onte. Ah, vaya. Gracias, Vito. Adeus. Hasta logo. Queres xogar, Iria? Vale. Don Amanxo, daquela acabouse a tolería do Leviatán este ano, non? Sí, polo menos este ano, sí. Sei que eu dicía, home. Non vaja a pena andar berrando por un peixe. Xa, pero que peixe, Mira que levamos anos atrás desa troita, E sempre puido con nós. Xa lle chegará o día. Atención, atención, xentes de Portosás. Chegou o día do Curraxil, un produto que custa 1000 pesos. Pero, Maristiño, ainda andas a voltas ca merda ese do Curraxil, que non hai cristián... Desculpeme, don Amanxo,
Non hai cristián que o traje, Oh, pero que ahora non se traja. É un quitamanchas. Un quitamanchas, currás. Non o crees? Non. Pois imos facer unha demostración. Collemos un voluntario ao azar. Che, cólleme o voluntario fora, Petróleo por falar. Evaristiño, veña. Botamos un pouco de tinta. Che. E creamos a mancha. Che. A continuación, o momento do currasil. Abrimos, botamos unhas poucas pinguiñas. Pero, Evaristiño, me cago. E contamos ata 3. 1, 2, 3, e concentración, xentes de Portosal. Por favor, repetimos. 1, 2, 3, e non dá. Evaristiño, eu ás veces penso, se ti serás vendado, Pero ti biches... Antes funcionou, Atención, xentes, que hai un... Pero mira como metes o... Un pequeno fallo. Igual consiste en frotar... Pero que bebo a túa prima, mira como estou, meu. Pero... Vendesme a camiseta... Hai que botar máis. Evaristo... Frotar... Alarga. Beber. Non bebo nada, venga. Arrédame de